O Obradoiro non puido onte co pechacancelas da Liga. Caeu en Valladolid por 4 puntos ante un equipo que só lograra sumar unha vitoria ata esta xornada. No primeiro cuarto o encontro estivo igualado, 20-18. Valladolid tomou as primeiras vantaxes da man de Rou. Pero Río Natura Monbus sempre deu resposta grazas ao maior poderío na pintura. Canastra de Muscala. 20 puntos, 11 rebotes esta xornada para el. No segundo capítulo os locais amosaron a súa mellor versión atrás. Tapón de Sinanovic a púmprela. E a máis toparon cunha boa xeira dos seus xogadores de perímetro, que lles deu para acadar ata 11 puntos de vantaxe. A volta do descanso, os galegos melloraron en defensa e en ataque púmprela. E delas reclamaron protagonismo. Parcial de 0-9 e partido de novo igualado. Así entrou nos últimos 10 minutos. Aí Valladolid volveu a encontrar a mellor versión dos seus tiradores. Damán de Rou alcanzou os 10 puntos de diferenza a falta de 3 minutos. A vantaxe semellaba definitiva. Río Natura Monbus tirou daquela de Carraxe, tocou o rebato e con cousas como esta, tripla e adicional para Corbacho. Ou estoutra canastra de Delas conseguiu poñer os 70-69 a falta dun minuto. Nos intres finais, os de Pucela volveron a encontrar inspiración. Andjušić na tripla. E lograron a segunda vitoria da temporada. Penetración e canastra de Haritopoulos. Río Natura regresa coa sensación de que se lle escapou a vitoria, de que os seus momentos de inconsistencia e a falta de acerto na tripla, 6 de 24, un 25%, custaronlle o partido. Pero sí, como yo, nos faltou ter moito máis traballo como tivemos no último cuarto, non? Que quixemos, estivemos preto de ponernos por diante, non? Pero sí que teríamos que ter moita máis intensidade dende o comezo.